todo o equipazo que hai detrás, Ti xa estás non vendo? só redactores, Sí, aquí sí, están sí, os sí, cámaras, lo vendo. compañeiros No, pero de que eu son, vi unha vez de público. todos e cada un dos profesionais que forman parte deste Sí. equipo, eu creo que ben merece que lle damos tamén un aplauso. Ole. Sí, señor. Sí. Un aplauso. Luchi, que outras cousas botas de menos de ter un compañeiro preto de ti? Sí. Que botas de menos? Que outras cousas botas de menos? Pois, hombre, salir a caminar, a pasear, a tomar un café, que se un día hai que ir a comer fora, pois vaise. Despois tamén me gustan os bailes de tarde. Sí. Os de tarde, que empezan ás 6 da tarde ou 5 da tarde. Eses me gustan. Ora, os das que empezan ás 11 da noite non, porque non É o cariño, Luchi. Hombre, o cariño é o máis importante. Salud e cariño. E despois? Porque a ti gustoume moito o que contabas das notiñas por debaixo da porta. Sí. Que é o que botas de menos diso, Luchi? Home, iso é... Mira, iso é máis que o mellor regalo que che poden facer no mundo. O que? É que che poñan unha notiña por debaixo da porta, que che boten cando ti estás dentro e ele está fora, ou que se des debaixo da almohada. Que romántico. Eu eso vivi non. Como eu policía, como eu ex-policía, bueno, pero vivino durante moitos anos, moitos. Bueno, que a relación que terminou, pero somos amigos. Si algo tes claro é que non queres ir ás carreiras, senón, pois despaciño. Ai, sí. Sí. Jaime, que importante este o de ir a Modiño, eh? Sí, Home, Tanto pola carretera como pola vida. en todos lados. Efectivamente, eh? Siempre. Porque as cousas que van rápido... Non suelen ir ben. E escoita o que lle pasou aquí a Luchi cando iba rápido nos bailes. Que pasa, Luchi? bueno, pois ten chegado algún, veña a apretarche, xa de principio, eu dicirlle, oye, mira, non nos conocemos de nada, sepárate un pouco. Ai, non, eu non sei bailar, só teño que bailar amarrado. Así, Amarrado? Así, como amarrado, apretado. Señor, mira, por favor, che o pido. Ai, non, entonces, dixo, pois sabes unha cosa, aí te quedas. Que eu non son ese tipo de persona. Hai moitas personas, pero eu non. Escoita, hai moitos homes respetuosos, veamos antes a Camilo, e outros moitos que pasan Sí. por aquí, pero hai outros que teñen a man moi larga. Pero eses non veñen a por ti, eses veñen a por ti por outras cousas, non porque che queiran. Pois ti non queres un home deses, No, non disnos. para Vale, nada, xa está. hombre. Aí Deixastes falas. claro. No, por Dios. Consideraste unha muller moi activa, Sí. pero tamén dis que che gusta moito, e vémolo, estámoslo comprobando, que che gusta moito coidarte. Moito. Coidar a túa imaxe, Sí. estar en forma, non? Sí. Que fas para coidarte desta maneira? Pois vou a como é o Pilates, teu... vou a Pilates 3 veces a semana, A Pilates? Pilates 3 veces a semana, e despois en Licerguiña, onde vivo, temos unhas máquinas para estas persoas maiores, e vou todos os días, sobre unha hora a elas. Camino unha hora e media diaria, e fago dieta. Eu vivo a dieta. Ostras. A dieta, sí, que eu son unha familia moi fuerte. Somos moi fuertes. Entonces eu vivo a dieta, pero me sinto moi a gusto. Entonces, fago as miñas analíticas, salto ben e digo, bendito sea Dios, hombre, por algo hai que... Facer o esforzo. Hai que facer o esforzo, merece a pena. Aí está. Merece a pena, E presumes moito de familia. Moito. Dis que tes unha boa familia, unha familia moi unida. Moi unida. Que familia? Pois a miña tes? familia, empezando xa desde meus abuelos. Maravillosos, encantadores, meus tíos, nosos irmáns. Somos moi unidos. Irmán